Saímos cara a Iariz a comprobar o estado do Arnoia, pero xa antes o Barbaña chama a nosa atención nun punto moi concreto, o límite entre os concellos de San Cibrao das Viñas e Taboadela. Ali Gerardo contanos que onte pola noite todo isto estaba cuberto de auga. Hoxe vai moi alto en comparación que é o normal, non fai nin siquiera 20 días estaba casi seco, o sea, isto é un cambio brutal. Pero vamos, onte chegou bastante arriba, cubriu o que é a carretera e, bueno, nótaselle moito. Parecía que dicíamos que facía falta agua, indudablemente que facía moita falta, pero agora estáse notando, pois, unha maneira moi notable. Eu estou, desde logo, contento, porque aburra a auga, porque temos que recoñecer, pero sí que é certo que isto é outra cousa, Vendo Barbaña, si imaginamos como imos atopar o Arnoia e non defraudou. A intensidade coa que choveu todos estes días na provincia fixo que o nivel dos ríos subirá moitísimo. En lugares como a Iariz, onte pola noite, por exemplo, a subida do río Arnoia, pola que ahora mesmo estamos pasando, converteuse en todo un espectáculo. Porque ver correr a auga deste xeito produce un inmenso prazer despois de tantos meses de seca. Bueno, pois o río vai é maravilloso, está espléndido, é un río de vida, despois de pasar un brao de seca fortísima, no que estaba exánime o río, o sea, casi se cruzaba dun lado para outro, velo así é unha ledicia moi grande. Desbordou por completo, por todas as partes, tanto na zona da fábrica dos Nogueiras, como na zona do Arnado, entrou incluso ata a Alameda, que está recén reformada. Onte era un fenómeno, estaba todo o mundo na rúa mirando o río, porque o vínculo dos alaricanos co río é moi forte tamén. Esta mañá non había quen pasease por aquí e se resistira a inmortalizar o momento, pero tamén hai quen onte pola noite o pasou mal pola preocupación. Mira, eu estuve hasta as 2 da mañá levantada mirando aí como estaba subindo. Cada pouquiño vía subir pouco a pouco e abajo en 10 minutos se metió en el fondo de la Alameda e nada. En la segunda vez que fui ya entró, y hacía por lo menos muchísimos años que yo vivo aquí abajo que no pasaba esto. Me acuerdo de cubrir el campo, pero así, yo que sé, 30 años o más hace, sí. Y aí, mira como va, Pues este río sempre leva auga, pero de verlo no brao a verlo hoxe é impresionante. En Baños de Molgas a situación moi parecida. Aquí o Arnoia tamén viña moi cheo, desbordou, e nas vivendas entraba dentro. Nieves, contanos como pasou onte a noite. Porque Nieves vive nesta casa ao carón do río. Bueno, empezou a medrar xa a tarde, pero así grande, hasta por aí as 11:30. Pero mira, aquel talladiño da charca, cubriuno todo. E traía unha velocidade que eu nunca vi, eu nací aquí, e nunca vi esa velocidade. Nunca. E na nosa casa, claro, xa está preparada, que temos todo preparado, porque a calefacción, a lavadora, todo está nun alto. Os depósitos do gasoil son de aceiro, inoxidable, tamén nada. Pero filtraba auga. E abaixo ten planchada, e ten terrazo, e ten todo, pero filtraba. E pois demos en quitar as cousas, dixen, nena, quita, que te van maletas, cousas así, dixen, quita eso, pero foi grandísima. Ademais, eso non é o que, é que traía unha velocidade como se fora un mar desas de olas, de caíno, por aí, por Muxía, por aí. Contounos que non acorda tanta velocidade na auga como a de onte pola noite. Os restos de vexetación nas barandas e fiestras son a pegada que deixou un caudal que o cubría todo. Nos deitamos hasta as 4 da mañá, esperando, claro, a ver, pero no noso non pasaba nada, que gracias a Dios as casas xa están preparadas, e iso que xa é unha casa de moitos anos, pero claro. A choiva deixa de ser a protagonista das predicións meteorolóxicas, alo menos neste inicio de semana. A auga dá paso frío, pero os ríos aínda tardarán uns días en recuperar a normalidade.